Hoxe é o día no que sairemos orgullosos e orgullosas a loitar, pois ninguén hai que poida facernos fronte se traballamos ombro con ombro, e tampouco haberá ninguén con quen compararnos ou o que enfrontarnos. Só poderemos e deberemos render contas ante o conxunto do estudantado. A nosa utilidade é obvia. Son tempos duros para o ensino no país, sumido nun aberrante proceso elitista e privatizador, desestruturado, onde reina o apoliticismo e o pesimismo, e onde o estudantado se atopa só nunha loita que non sabe ou non quere comezar. Nós debemos ser vanguarda hoxe e non esperar a mañá para remoer os cimentos mesmos do sistema, para gañarlle a batalla a esta oscuridade que nos sufoca, collendo aire na desesperación para traballar como nunca ninguén traballou, co convencemento firme de que o noso traballo transformará a realidade en algo mellor. Simplemente dicir nada, que na nosa man está que todo saia ben, na nosa man está que todo saia para diante, e desde logo todo o traballo que temos feito, se hoxe sai o que ten que sair, e se hoxe saímos máis convencidos que onte de que somos capaces, para min todo o traballo e todo o proceso xa valeu a pena. Eu creo que nós estamos hoxe superando iso, estamos sentando as bases para unha nova organización do estudantado galego e estamos facendo sobre a base da fraternidade. De feito, a palabra irmandade aparece en algunha das propostas, penso, ainda que eu non a vou apoiar para a nova organización, e eu creo que ese espírito que nos ten que levar. E despois, pois, precisamente esa propia fraternidade e esa gana de buscar puntos en común entre xente a primeira vista completamente de su punto de vista ideolóxico, diverso e plural, é o que nos ten que levar tamén a ter sempre os problemas estudantado no objetivo primeiro das reivindicacións, e non que nos pase como lle pasou a Elga, que por culpa de decisións tomadas fora do que era o lugar de toma de decisións e fora da propia organización, fora o tacho. Eu creo que nós temos que superar esa dinámica e hoxe estamos poñendo a primeira pedra para esa organización, repito unha vez máis, fraternal e profundamente combativa. Nada máis. Pero bueno, chegamos até aquí, que era, pois, digamos, a única vía que nos quedaba, non? Porque sabíamos que onde estábamos non podíamos construir nada. Entón é bo que estemos aquí para construir unha alternativa, non? Que deixe de pensar no pasado e intente sumar forzas, que penso que é por un único lado que podemos sumar, que é na xente que non participou da anterior organización e que está agora mesmo sin militancia estudantil recoñecida. Aí onde temos o camiño que seguir para sumar a esa xente que non participou dos comités, pero que sí ten unha militancia política recoñecida e a que temos que intentar sumar para esta organización con ese ánimo de construir, non? Simplemente chamar a todos, e non fago ninguna excepción a ninguén vai que descubrido isto, cabeciño e sentidiño. Este proceso tennos que ilusionar a todos, eu personalmente estou ilusionado, eu creo que está funcionando isto, e iso, que no futuro non se repita ninguna das dinámicas que nos levaron a esta edad. A situación que vivimos no pasado hai. A partir do meu caso persoal, porque sí que é certo que eu, a verdade é que casi non me creo que esteamos aquí, non? Porque eu levo xa varios anos na universidade, eu participei sempre no movimento estudantil, pero nunca dende os CAP, nen dos comités ata os últimos tempos, porque vía dende fora as dinámicas que se daban, non quería pois un pouco gastar os pulos no que era en queimarse tanto, non? Entón, se nós temos claro que somos os herdeiros e as herdeiras de Erga, tamén temos claro que temos un camiño marcado, un camiño que é responsabilidade nosa seguir para poder aumentar de tamaño como organización, pero tamén para poder construir unha organización axeitada aos nosos principios ideolóxicos e políticos, non? Que hoxe definiremos.